persoa que viaxa ao espazo en naves espaciales para explorar os planetas e as estrelas. Empeza por B. Profesional valente que apaga os lumes e axuda en emerxencias e rescates. Empeza por C. Persoa que traballa nun restaurante preparando pratos deliciosos e organizando a cociña. Empeza por D. Médico especialista que coida a nosa boca, revisa os dentes e cura as caries. Empeza por E. Instala e repara enchufes, lámpadas e todo relacionado coa luz e a enerxía das nosas casas. Empeza por F. Profesional que fai retratos ou captura imaxes de paisaxes e eventos coa súa cámara. Empeza por G. Coida do gando, vacas e ovellas e traballa para obter leite e carne da granxa. Empeza por H. Persoa que traballa nun hotel atendendo aos hóspedes ou dirixindo o negocio. Empeza por I. Experto en ordenadores que crea programas, páxinas web ou arranxa problemas técnicos. Empeza por L. No campo, sementa, coitela e coida dos animais da granxa. É unha palabra moi nosa. Empeza por M. Ensina aos nenos e nenas na escola para que poidan aprender a ler, escribir e moitas cousas máis. Empeza por N. Deportista que compite na auga percorrendo as piscinas a gran velocidade. Contén o ñ. Profesional creativo que imaxina e dibuxa como vai ser a roupa, un edificio ou un obxecto antes de facelo. Empeza por O. Revisa a túa vista e axúdache a escoller as lentes se as necesitas. Empeza por P. Garda a seguridade nas rúas e protexe aos cidadáns dos perigos e os ladróns. Empeza por Q. Científico que traballa nun laboratorio mesturando sustancias e estudiando a materia. Empeza por R. Reparte o correo, as cartas e os paquetes polas casas montando nunha bici, moto ou furgoneta. Empeza por S. Guían nas praias e nas piscinas para que ninguén afogue e axuda se hai perigo da auga. Empeza por T. Persoa que conduce un coche de servicio público para levar as persoas onde queiran a cambio de diñeiro. Contén o U. Que dibuxa planos e imaxina as casas e os edificios. Empeza por V. Médico que cura e coida dos cans, gatos e os animais de todo tipo cando están enfermos. Empeza por X. De noticias, entrevistas e artigos para o xornal, a radio e a televisión. Empeza por Z. Artesán que fabrica, vende ou arranxa zapatos e botas. A palabra con A é astronauta.
A palabra con B é bombeiro. A palabra con C é cociñeiro. A palabra con D, dentista. A palabra con E é electricista. A palabra con F é fotógrafo. A con E é gandeiro. A palabra co H é hosteleiro. A palabra co I é informático. A palabra co L é labrego. A palabra co M é mestre. A palabra co N é nadador. A palabra que contén ñ é deseñador. A palabra co O é oculista. A palabra co P é policía. A palabra co que é químico. A palabra co R é repartidor. A palabra co S é socorrista. A palabra co T é taxista. A palabra co U é arquitecto. A palabra co V é veterinario. A palabra co X é xornalista. A palabra co Z é zapateiro.